señores, son as 6:35 da tarde. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos cociñando no a voltas co prato en riguroso directo aquí na TVG. Sempre dicimos que nos tedes que seguir nas nosas redes sociais. Por qué? Porque están todas as receitas penduradas. Así que, @a voltas co prato. Aí están todas. Xa sabedes que a receita é cousa vosa da xente que está na casa. Pero os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor. Xulio e Begoña, un aplauso para eles. A ver. Ai, sempre, que pasa? De que vos ríes? Casi tira ordenarios. Outra. É que ven como un polo sen cabeza, eh? Sí. Entra sempre... Sí, entra Foi por culpa sempre... del, que me fixo rir e entrei así media ladeada. Xa, ademais, hoxe teste que poñer especialmente as pilas. Sí, é verdad que sí, estou moi... Non só por ti, sino porque Xulio, atención, Xulio leva 3 vitorias consecutivas, eh? E con hoxe 4. Increíble, eh? Na vida gañaches tanto, eh? Non. A quiniela nunca, ni nada de... No, nada. Unha vez me tocou un pouco no ceo. Pouco máis. Pouco máis, non? Bueno, afortunado no amor, sí, desafortunado no xogo, afortunado no amor. Imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae un tocayo meu. Francisco, de Santiago. Son Francisco de Santiago. Vou dicir como fago eu as codornices estofadas. Fago un pequeno adobo, meto unha charrota no interior, douros nunha cazola, reservos e a continuación fago un sofrito con cebola, con zanahoria, con pimentos, unhas follas de laurel, un poquinho de pimentón, incorporo as codornices, boto un poquinho de viño blanco, un poquinho de coñá e un chorriño de vinagre e media guindilla. A cocer está de rechupete, de modo que hai que probalo. Fíxome gracia que dixo é un chorriño de vinagre, é unha guindilla. Para que quede claro. Remarcando. Para que quede moi claro como ten que ser a receita do día de hoxe. A ver, Xulio Mato, ti como vas facer o teu paspallás? Pois moi parecido a Francisco, sí? Pero con chocolate tamén. O mismo que botou el é a maior chocolate. A ver, o paspallás Sí. é un ave, o sea, Sí. e vaslle botar chocolate. Sí, eso é outra ave. Sí, pero vaslle botar chocolate isto. Sí, ao final de todo, que lle dá un toque moi bo, redondea moi ben a salsa, xa verás. Xa verás, confía en min, hombre. Vale. Begoña, confío no teu criterio, que non é moito tampouco. Bueno, ei, vou. Pero confío no teu criterio para que sexa outra cousa, a ver que vas facer. Pois vou facer uns caramelos uns caramelos cas patiñas e unha salsa de frambuesas. Bueno, toma criterio. De verdad, se tiñan algo mellor que facer na casa, eu creo que é o momento de quedar na Televisión de Galicia no Voltas co Prato, porque aquí xa sabedes que a xente toleou. Isto promete. Vamos cociñar, veña, paspallás hoxe no Voltas co Prato. Ala, dalle aí, quedo contigo. Que vas facer, queridísima Begoña? Vou a preparar a codorniz. Vale. A mí o que me fai falta son as patiñas. Entón, vou a darlle así, Ajá. corto así, e dou así un golpiño. Xa está. Un golpiño, non te espantes. Como con golpiño? Mire, agora sacolle esta parte do pelexo. Estás desguazando o animal, eh? Verdad? Non, Como que non? falle así. Mira, o retrovisor... Falle así, non ves, isto é moi finiña a carne. E fai porque falta. é unha ave moi pequena. Claro, moi É pequena. unha ave moi pequena, entón é tamén frágil. A hora Sí. de manexala é frágil. E voulle quitar as peitugas, tamén Que así. peitugas? Eso non é ninguna peituga. Mira. Pero son moi Hai pequeninas. algo. Algo hai aí. Hai carne. Sí. Para rematar eses. Pero Mira, é fácil de limpar. é moi fácil de limpar. Moi fácil de limpar. Non é como outro tipo de animais, non? Si ves que se che fai así un pouco complicado, falanteira. Como? Se ves que se che fai un pouco complicado, falanteira. Aquí está. Mira, tarda moito en cociñarse. No meu caso, moi pouquiño. Vale. En 3 minutos temos la lista. Xa. Sí. Vai De feito- facer, sabedes os caramelos estes que teñen un pau de chuchar? Sí. Pois vai facer iso Pero ca codorniz. con paspallás. Sí. Non ves, Eu non digo nada, todo. non digo nada. Espera, se a xente da casa quere dicir algo, porque entendo que haberá moita xente na casa que vai querer dicir algo, por favor, chamade ao Voltas co Prato, 664-4834-9. Queremos saber que opinades do caramelo de Begoña ou do paspallás con chocolate que vai facer Xulio Mato. Que faz co soplete? A ver. Estou xa sacando as plumiñas que poda ter. Como? Estás sacando? As plumiñas que poda ter. Ah, como co porco. Claro, Cando se lle queima. Claro. Teño un cal...
vou metendo no caldo para que se me vaya facendo. É como cando lle dás sopleto ao porco, non? Claro. Pero, neste caso... Tú darlle sopleto ao porco. Eu non. Que lle vai dar? Eu non. Pero eu vin darlle moitas veces sopleto ao porco. Por Claro. qué? No, por saber. No, era Porque por te- saber. O que te dedicabas na matanza. É por saber. porque o noso porco xa viña preparado, só era un despiece, entendes? Ah, bueno. Claro. Vamos ver o de Xulio Mato mentre esta muller sigue aí cas súas peitugas e os seus pallases pequenos. Bueno, pues mira, esto, eu quitei as peituguiñas tamén, Sí. as codornices. Ajá. Que, queresme dicir algo? No, estou atendendo ao teu pues mira, traballo. e agora estou atando as patiñas, porque despois, a hora do emplatado, necesito topalas pronto. Begoña, estás ben? Sí, ó. Sí. Sí. Vale. Bueno, Queres un machete, millor? Non me fai falta, vou esperar o ano que ven a ver se me dá. Vai feño os reis. Bueno, Os mira, reis do ano que ven máis esperar. Entón, atache as patas atei as aos patiñas, por pallases. qué? Porque despois vou utilizar este cuarto traseiro. Porque vou facer as patas dunha maneira e as peitugas de outra. Pero quitaches as peitugas, claro, polo que vexo Claro, todo. quitei as peitugas. Entón Vale. aquí teño, mira, unhas chalotiñas, Sí. unhos allos con piel e un allo porro en peza E unha cenoria. cenoria, vale? Vale. E como xa están empezando a dourar aí, vámoslle Ah, xa os plantar. metes así inteiros. Vámoslle plantar aí. Estas pallas. Antes pregunteille a Begoña canto tempo lle levaba a cociñar os seus. Os teus levalle máis, levalle menos? Mira, as peitugas vas a facer simplemente marcándoas un poquinho na A plancha. máis. Pero o resto da codorniz uns 20 minutiños lle vai facer falta. Aí. Pas pallás. Pero aí, a lume lento ou como faz? No, ahora vou dourar a lume bravo. A lume bravo, pero vaya despois dourando. dis que lle leva como 20 minutos. 20 minutos cocendo. Cocendo todo o rato. Eso é. Vale, Vale, constantemente, moi aquí ben. teño un buque garnier, vale? Un qué? Un buque garnier que xa falamos del unha vez. Pois dese sí que non me acordo. É un atadiño de ervas, sí, mira. E vamos Vale. a utilizar Romeo, Podo eneldo... cheirar algo disto? Sí, vas a cheirar todo, mira. A ver. Ese é o eneldo, vale? Que ten un toque así como máis afrutadiño, máis Sí. a limón, recorda un poquinho o limón. Romeo fresco, Bueno, Romeo, cheirará a Romeo, digo eu. cheira a Romeo, pero cheira máis intenso co outro. Cheira ben, E tomillo fresco tamén. Buah, este sí que cheira moitísimo. Entón, todo Buah, isto... que pasada. Entón, todo isto atámolo Vale. Átalo e que faz? Mételo dentro. e metémolo dentro. Tamén para que despois non sexa máis fácil de retirar. Isto ten moito lume, Xulio? Ten Non que ter. sei eu, Ten que ter, porque ten Ten que que dobrar ter. todo, ten que brasear Vale, todo vale. ben. Mira, ves? Xa van dobrando, Vale. vale. Entón vamos a meter este que é un poquinho máis grande para que lle dé ben sabor. Perfecto, pois creo que chegou o momento de chamar ao noso convidado de hoxe a ver que lle parece o que estamos facendo a Francisco de Santiago. Un aplauso por él. Que tal? Moi boas, que tal? Como estás? Queridísimo tocayo. Oye, xa chera, Como Esto xa- estás? Moi ben, Ben. moi ben. Podo che chamar ou tocayo Paco? Non. Mira, podes chamar como que. Vale. Eu vou te entender igual. Pero tocayo sí, non? Tocayo, Porque sí, ao ser os dous sí, Francisco. sí, Vale, perfecto, exactamente, perfecto. exactamente. Vamos ver o que está facendo Xulio, porque aquí Francisco Hola, de Francisco. Obedes é un Hola, que experto. tal? Pues mira. Bueno, eu Eres un experto. fago uns piniños, pero bueno, Eres un experto. Bueno, máis ou Sí, sí, menos, máis sí, ou sí, menos. sí. A ver. Eu estou facendo A ver, algo moi parecido que faz ti, que a única diferencia é que lle quitei as peitugas pechugas, e aromaticei con un poquinho máis, de... vale? Con un poquinho de eneldo, un Ok. poquinho de romeo e un poquinho de tomillo. Ok. E agora, isto vámolo, como xa están dourados, vámolo flamexar. Para, vas prender lume. Espera, moi Espera, tiño, espera. eu tiño que estar aquí atrás. Espera, ti ponte para atrás. Ti Bueno, ponte para atrás. Espera, que si vas a prender lume temos que baixar as luces, non? Bueno, sí, Claro, era bo. claro. Veña, vamos a pedir aos compañeros de iluminación, por favor, baixar as luces do plató, porque fai moito tempo que non facemos isto. Veña. certo, sí. Aí, baixamos. Bueno, pues Aí botamos está. o brandy. Ai, vos, non... Dale, lume, Xulio. A ver, Xulio. Aí está. Hola, un aplauso para Xulio Mato, por Vale, moi favor. ben, sí, señor. Aí. Como te gusta isto? Que maravilla. Este é o mellor da cociña. Dalle este toma toque, ahora. entendes? Verdad, Claro, amigo, é o mellor. Podemos xa subir as luces. Botamos un poquinho Aí está. de vinagre de xerez, igual que Ves fai o Francisco. vinagre. Ti vacilabas do chorriño de vinagre. No, no. O chorriño, Eu non vacilei, dixen que me facía gracia como dicías tío. Un pouquiño de vinagre. Entón, vinagre importante, botar. o viño branco. Viño blanco, exactamente. E agora temos que deixar que reduza aí un pouquiño. Ok. E unha vez que evapore o alcohol, vamos completar con un poquinho de auga. Vale, Vale. perfecto. Moi ben. Ves a situación ben? Moi ben, Tocayo? moi ben. Mas a isto xa chega, xa Xa chega. recende, verdad? Isto está chegando xa. É que este plató para o nariz e para a boca é orgásmico. Pasa que isto, a estas horas empeza a abrir abrir o o apetito, apetito. Pero bueno, veña. Bueno, merendar un paspallá sempre está ben, non?
pouco de paspallás aí. Rico, rico. Vamos ver o de Begoña, veña, vente por aquí. A ver, Begoña, ¿qué Hola, tal? ¿qué Muy tal? buenas, ¿cómo estás? Bótate para diante. ¿Cómo estás? A ver, contalle... Falta unha machete, eso. Falta unha maceta, estou esperando a ver se me compran, non hai maneira. É que con ese cuchillo, tú cuidado. Ves? Ou non hai presupuesto, Non, yo. sabes que pasa? Non habrá presupuesto. Pero porque é macañotas, estou esperando a se me regala pouco cumpleaños. Non é cousa disso. Non é iso. Pasa, o presentador é moi caro. Sí. Eso é verdade. O Bueno, presentador é caro porque o presentador é bo. Sí, sí, Pero é que sí. ademais Bueno, eso sí, non fai falta que o digas, Nós sabes? queremos É moi llevar a contraria a Begoña. Ah. Por eso non lle regalamos machete. Non lle regalamos machete. Veña, contalle, Bego. Por nada, teño aquí un caldiño que é ca parte do esqueleto Do esqueleto do paspallás, paspallás, sí. un pouquiño de cenoria, puerro, voulle botar tamén despois un pouquiño de allo. Vale? Xa. Vale. Porque, espera... Para facer que unha salsiña de frambuesa. É o Que che porco. conte bueno, a ver. un pouco, espera, tocayo, porque resulta que ela vai facer caramelos. Como caramelo. Caspatiñas. Cas patas vai facer caramelos de Tipo piruleta. paspallás. Ah, bueno, Entón bueno, voulle bueno. facendo así, mira. Ah, vale, É moi fácil. vale, pues... Xuntámoslo aquí, ok. sacámoslo aquí e aquí, soltamos o huesiño, Bueno, que me dis? e aí vai, Pues sí, xa está. señor, sí. Ahora queda así, E ahora- entón o que vamos a facer é botarlle un poquinho de fariña e freílos freílos. así. Entón queda... Estás de broma. Ah, sí. Mira que bonito. Ese pan unha tapiña antes de... É pouquiño feito, non pode estar moi pa tapa. feito porque senón a carne queda seca. Entón, para axudarnos deso, vamos facer unha salsiña car frambuesa, xa verás que rica queda. Estou Isto flipando. vai tirando un poquinho máis a dulce, non? Vai ser un pouco máis doce, verdad? Sí, pero bueno... Bueno, Paco pero Francisco... Ao final vamos a ver o que queda. O que queda, Paco Francisco Tocayo, tesme que dicir cal das dúas queres ti que che pode gustar máis ao final do programa. Teño que dicilo ahora. Home, se queres podes non dicir nada. No, pero... é mellor calar. Prefires non dicir nada? No, porque a mí me poñense nervioso e Vale, entendo. Mellor é que deixalo para o final. Pois vamos dar un aplauso, pedirche que vayas ali a aquela cadeira, a zona de sufridores, vale? De acordo. Despois chámote. Moi ben. Un aplauso Gracias. para Francisco de Santiago, Paco Tocayo. Gracias. Ai, que maravilla, cociñando paspallás hoxe no Voltas co Prato. Espera, creo que temos unha chamada a ver quen quere falar con nós sobre o paspallás. Vamos a Coristanco. Hola, Lola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Pois de maravilla, con este sol dá gusto. Verdad, hoxe hai un día, eu fui dar un paseo pola mañá, moi ben, o sol non fai moito frío, estase ben, verdad? Estase ben. É na praia, máis. Eu tamén me tocou hoxe pola mañá ir de paseo á playa. Claro, Sí, señor. claro, pero bueno, mira, ahora faz ben porque ahora estás vendo a Voltas co Prato que é o que hai que facer esta hora. É así. Pois sí. A verdade é que hoxe invita, Hoxe invito a velo. Mira unha cousa, ti eres de comer paspallás ou non? Eu son de comer paspallás e de facer paspallás. En serio? En serio. Bueno, é como faz ti? Pois mira, cando dixo Xulio con chocolate, dixo, anda, entre o chocolate e as piruletas de Begoña con frambuesa, que máis queremos? Pois estamos dulces e salado. Mira, agora que estás vendo a Begoña aí na imaxe, estaba la vendo, non sei que che parece o sistema ese que tiña ela de facer as piruletas, porque realmente a min chamoume moito a atención que a fai cos osos das patas, non? Claro. Sí, claro. É como se fora comeres unha gamba con unha pata. Claro, unha gamba a gabardina. Efectivamente, a gabardina. Exactamente. Oiche, Lola, por último, quen crees que pode gañar hoxe? Quen crees que pode ser o campeón ou a campeoa? A ver, eu casi, como fai pouco que estuve aí, inclínome por ese home innovador que cada día sorpréndenos máis. Entón, Sinto moito por Begoña, pero... por Xulia. Pero que Begoña tamén se está sendo innovadora, Pero bueno, Begoña, hoxe hai que lle sacar o sombreiro, A verdade é que sí. Bueno, mandamos un bico enormísimo para ti, para toda a tua xente. E volve cando queiras por aquí. Sí, pronto vamos levar as patacas do Coristanco outra vez. Exactamente, veña, un bico enorme. Un bico, e sorte para os dous, que hoxe hai unha receta moi boa. Gracias. Chao, bicos. Chao. Begoña, rapidamente, veña, que estás Cuéntame. facendo? Estou facendo un rus, Ajá, un que é rus, fariña con manteiga. Na máis. Na máis, deixo que esteia un poquinho rubia. Vale. Vale, porque quero conseguir unha salsa un poquinho máis oscura do que pode ser un rus normal, que moitas veces por facémolo un poquinho máis claro. Perfecto. Por iso tosto a fariña e agora vou botando este Vas a botar caldiño. un pouco... Ui, que ben arrecendo caldo, Gracias. Sí, Ves? sí. Aí. Sí. Hola, que ben. Pois mira, mentres ti andas aí co chup-chup avanzando iso, vamos a contar a Galicia 4 cousiñas, porque polo visto o paspallás chamas así polo seu canto. Sei que fai un... Como diría eu? Paspalló?
Paspalló? Algo así. Eso, a ver. Iso é o que fai así un pouco simpático. E claro, houve alguén que escoitou a melodía e aproveitou para bautizalo. Esta ave de curioso nome e pequeno tamaño vive entre as ervas altas e os campos de cereais. E por ali andan tamén os nosos cazadores. En Galicia temos sobre 35.000 licenzas, pero, evidentemente, non todos van por esta pequena ave, nin moito menos. Xa despois no mercado podemos atopar paspallases silvestres ou de granxa. Son relativamente baratos, Probade a leválos para a casa porque na cociña resultan moi interesantes pola súa versatilidade. Cun pequeno recheo acompañados de ervas aromáticas, en escabeches, guisos ou asados, comprobaredes que sí, son pequenos de tamaño, pero achegan grandes alegrías. Como sempre, consultade as nosas redes @avoltascoprato. Ali vos deixamos receitas, ligazóns e pequenos vídeos. Seguide sumando que cada día somos máis e estamos moi agradecidos de que nos sigades. E recordade que temos TikTok, Instagram e Facebook. O que queirades, @avoltascoprato. Vamos con Xulio Mato, veña. No, con Begoña. Ah, vale, con Begoña. O que me digas. Vamos con Begoña. Pois mira, estou rematando a salsiña de frambuesas. Ajá. Botelle un pouquiño de pimenta, un pouquiño de viño do Porto. Pimenta, viño do Porto, sí. E sal. Sal. Xa está, casi. E depois vou ir botando as frambuesas. A ver, veña, vou facer a proba. Queres probala? No, vou facer con os profesionais. Así. Sí que recende ben, Sí. Vamos facer así. Vaslle botar frambuesa agora? Sí, voulle botar frambuesa. Entonces, ostras, vou ir machúcala. machacando. Para o xugo, non entendo. Claro, para o xugo, para que me quede a salsiña moi limpiña, que non me quede con grumos. Xa. Entendo que isto vai ser como a cobertura do... Claro, sí, Vale. Ves, empezan a coller color. Que pasada. Porque as pepitas da frambuesa tampouco son así moi agradables. No, a mí non é que me guste Sabes, especialmente. entonces, O que faz é pasalo polo coador, non? A ti gustache mezclar sabores? ou Sí, non? sí, a verdade é que sí, Sí, a min tamén A moito. verdade é que sí. Gústame máis do que me gustaba cando era máis novo. Sabes, canto máis tempo ou cantas Como máis pasas, cousas probo, sí, mellor. máis me gusta Claro. mesturar. Entón, tío, que faz é pasalo polo coador, como se está vendo, Claro. para que non lle queden as pepitas Para que non me abaixo, queden claro. as pepitas, sí. Evidentemente. Voulle botando as frambuesas, sí. Vale, E listo. agora cando ides unhas voltiñas, sí que me dixes. Claro. Sí, Sí. un pouco. Vale, un pouco na máis, tampouco cho quero probar todo. Pero un pouco. Un cachiño. Veña, feito. Sí. Bueno, pois mentras os rematas e me das a probar, vamos con Xulio Mato. Veña, Muy bien. A ver que nos conta. Bueno, pues mira, eu xa estou Ajá, retirando. bueno, que avanzado te vexo, Claro, mira, Moi ben, isto xa está guisadinho, ves? Sí. Por que sabemos que está guisado? Porque mira como dá xa. A ver. Este valle gustar ao meu tocayo, Sí, verdad? Sí, Porque valle gustar ao meu tocayo. Hasta ahora é un sabor moi tradicional. Sí. Que vamos a, xa vas a ver como vamos a redondear, porque deixei a salsa así para que a viras, que ves que queda como un color pálido porque utilizamos o viño branco, e como queda. Aí deixamos algunha erviña aromática que sempre lle vai ben. E demais, xe cheira tamén ás Do ervillas, verdad? Bota Claro, así como claro. o recedo das É ervillas. o seu. Entón, mira, aquí estou separando unhas pouquiñas chalotas, das que utilizamos. Mira o buqué como queda. ves? Totalmente, Así o sea, sacámolo. absorbeu, non? Como que andía a cociña, Eso, non? mira, e por este outro lado, aquí teño xa aceite en quente. Ajá. E vamos a marcar. Para... Simplemente vamos a saltear. Moi ben. Cuidado que non te salte, que ti eres moi amigo de... Sí, é que onte xa me deixaches bastante fino, é verdade. Onte deixáchesme fino, sí. Pois aparta un pouco, hombre. Digo eu que estando aquí con Xulio Mato podemos repartir cartiños que haberá xente na casa dicindo, a ver, cando fala cañotas dos cartos? Pois neste preciso instante, vamos alá. Quen fai paspallás estufado? Eu, Xulio Mato. Eu, Xulio Mato. Xulio Mato, 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato. Quen fai paspallás estufado? Eu, Xulio Mato. Chamade e gañade 50 euros. Veña, que estamos na televisión de Galicia repartindo cartos e cociñando en directo. Vamos con Vale, as mira, peitugas. pues xa lle botamos, por un lado, o sal, botamos polo outro tamén, agora simplemente vamos deixar que dore, como ves, Ajá. no centro, ainda está cru. Polo centro que se vexa na Porque casa, eso. levanta aí outra vez, Sí. a ver se pode. Si non te queimas. No, Mira, no polo centro, como podes ver, aí está, ainda está cru. Simplemente vamos sellar un pouco, porque Perfecto. despois vamos lle dar unha sumergida no No que na estás nosa por aí, salsa. vale, Eso é. perfecto. Entón, mira, que teño aquí? O chocolate, O chiculate. vale, teño rallado. Entón, Claro, é que agora ven aquí o complicado de Xulio, que Xulio Vamos dixo a que iba a subir. utilizar o chocolate. Claro, vamos a subir un pouquiño o lume aí. Isto é algo, a ver, un pouco así improvisado por él, Pode meter o chocolate. No, isto é unha salsa moi tradicional, faise moito faise moito... Ti non improvisarás na vida, No, que sigues sin escoita. facer. Na casa de meus avós de toda a vida decían un paspallás, chocolate.
Sí, sí. Non falo paspallás, falo de... Sí, chocolate para paspallar. Tes un polo que te sobra chocolate. En a túa casa? Tamén chocolate. Que non cociñas. Como que non? Deixa de mentir que sí que cociñas. Son cociñeiro, estou aprendendo moito neste programa. Cantas veces fixeche paspallás? Canto tempo levas vivindo solo? Cantas veces fixen paspallar? Na vida, paspallar sí que non. Por eso. A ver, botei aí chocolate. Mira, das recetas que fixemos aquí, cantas fixeche na casa? Fixen un par delas, ¿Ah, sí? Un par. Estame machacando, ven por mí. Queremos documentos. Vale, queres que... E logo o día das lentellas? Sí, bueno, eso deberías enseñarlle á xente como as faz. O día que me saltaron as lentellas, por culpa de Xuli, por certo. Mira, estes xa estarían, vale? Vale. Entón, vamos a retirar aí un pouco de lume para rematar con isto. E rematas aí co Porque mira, chocolate. isto sírvenos para darlle color, sabor e para espesar un poquinho a nosa salsa, vale? Moi ben. Entón, mira, ahora que temos aí, mentras ferve... Ahora que temos aí, 50 euros en xogo. Ahora que estamos aí, vamos alá. Estás preparado? Sí. Veña, vamos alá. Xosé Luis da Estrada, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Aquí sentado mirando-vos. Bueno, far ben. Home, podes nos ver de pé tamén, se queres, Bueno, Non pasa nada, podes nos ver sentado de pé ou como queiras. O caso é que nos vexes. é máis, estou vendo aí aos meus veciños todos que son músicos de acordeón. Que somos que están aquí do público? Claro. Bueno, un aplauso para a xente do público que son os veciños do acordeón. Da Estrada. Aí está Xosé Luis, que quere gañar 50 euros e de paso saudar aos veciños. Xosé Luis, por Dime. 50 euros, quen fai paspallás estufados? O de Sillele Julio Mato. O de Silleda, Xulio Mato, pois... Xosé Luis, mandamosche un bico enorme, unha aperta e o convite... Igualmente. O convite para que veñas aquí cando queiras. Eu concretamente son de Callobre, que están aí un veciño meu aí. Vale. Vamos decir que eres de Callobre, non vai haber problemas, vale? Un bico, unha aperta. Veña, igualmente. Veña, chao. Chao. Vamos con Begoña Mato, veña. Begoña Mato. Bueno, Begoña cámbiamo. Vázquez. Non hai problema. Begoña Vázquez. Marcho pa Silleda. Espera, vas facer yuca. Sí. Eso é yuca. É yuca. Mira, voulle explicar como se fai. Esto sí que é novidade. Neste caso, por exemplo, pois... Espera, estas son as piruletas. Sí, vou A ver. sacar. Aí. Mi madriña. Ves que bonitas quedan. Vale, fixadevos nisto. Mira que bonitas quedan. Mima. Que pasada, é que Fixen chegas algunha che quedaron. capeituga para aproveitalas. Vale, pois estás fritindo a yuca. Mentre frites a yuca vou falar co público Moi porque bien. ainda non falei. Vale, veña, Perfecto. arranco para o público do Voltas co Prato. Vamos alá. Primeiro de todo, como sempre, hai que falar con o meu tocayo, que é o convidado de hoxe. Está por aí o noso querido Francisco. Que tal, como estás? Hola, ¿cómo estás? Muy bien. Estás ben, espera, vamos poner claro que a cámara está aquí. Aí está. Vale. A ver, como todo estás? ben, todo moi ben, todo ben. Sí. Estou mirando a ver o traballo destes grandes cociñeiros. Están traballando ben, non é? Sí, moi ben, Están moi ben, traballando. moi ben. Como vas co tema da piruleta de Begoña? Bueno, a piruleta é algo novo, pero bueno, pareceme moi ben, é unha novedade. Unha forma tal. de coller. É igual co chocolate, eu amigo chocolate, home, A ti gusta o chocolate? con churros. Con churros. Pero, home, non sei, vou probalo, por eso que hai chocolate que... con ave. Non me... Pero bueno, vamos a ver, hai que probalo. Sabes que pasa? Que con Xulio sempre temos o mesmo problema. Sí. É que parece que diste demasiado invento, e de repente, está boísimo. Está bueno. Bueno, pues vamos a probarlo despois. Eu penso que valdrá a pena. Ao mellor sí, O de Begoña, pois tamén é unha cousa nova. Vamos a probala. Tamén ten pinta de ser bastante doce, verdad, o de Begoña? Aí Eu creo coa que frambuesa e tal. Creo que sí, pero bueno, eu son máis clásico. Sí. Na cociña son moi clásico. Sí. Sí. Nótase así un pouco. Eu creo que tes pinta de ser clásico na cociña. Sí, home, fago tamén unha aventura. Eu ayer mesmo fixe unha tortilla con restos de cocido. Tortilla de carne cocido, de cocido. Cuidado. Cuidado, Eso hai que patentar. Que viñeron os netos, pero vai. Non quedou nada. Un aplauso para Francisco e para toda a xente que temos hoxe connosco aquí no Voltas con Prato, que son maravillosos. Vamos con Xulio Mato a ver un pratado. Vamos para lá. Xulio Mato, quero ver o teu un pratado, veña. Moi bien, A mira, ver, pues moi rápido. Cóntame. Aquí saltei un poquinho de arroz de grano largo e arroz, de arroz salvaje. Salvaxe. Salvaxe. Arroz salvaxe. Arroz salvaxe. Que é? Cas de boletas. O arroz salvaxe é unha semente Sí. que ten a forma do arroz. Entón, a Pero xente non é arroz. Chama, non é arroz, Vale. é a semente dunha planta dos pantanos de... Amigo.
Pero, Da selva, por eso é salvaxe. claro, Non? selvaxe sería entonces. Selvaxe. Pues Vale. Chistaco, chistaco. Mira, ahora Bueno, podemos puxeche ir. as serviñas que preparaches antes Eso, e aí vamos a están poner que... as patiñas. As patiñas, que chulo. Moi bonito, eh? Claro, e agora rematamos colocándolle por riba as peituviñas. Maravilloso. Un aplauso para Xulio Mato e o seu paspallar. Vamos con Begoña. A ver, Bego, Vamos allá. como é o teu? Con yuca, xa Con fritida? yuca frita xa. Vale, Super fácil de facer, que a yuca solamente hai que fritila con máis patatas. vale, nada máis. Nada máis. Só hai que fritila con máis patacas, xa o dixo, Sí. eh? Vale, Cando agora deixa que... de botar espuma, está frita. Vale. Agora vamos a botar a salsiña no fondo. Hola. Que Ves que pasada. queda espesiña. E queda, colle moitísima cor Claro. da frambuesa. Xa lo vamos a cortar así. Sí, sí, sí. Unhos dadiños Qué chulo. de yuca. Queres probar a salsa? Sí, claro. Hola, proba. A ver, Deixa. no, esta non, porque ahora voucho Toma. apagar, non? Apágocho. Sóplalle. Sí, Sí. pero apagar hecho porque está queimando. muller. Apágalle, apágalle. Como sempre, prendendo o lume a Fran Cañotes aquí. A ver como Menos mal que estás. estás tú para apagar o lume. Oa, boísima. Boísima. Vamos chamar a Paco, porque Paco ten que vir probar isto. Tocayo, Paco, levántate, ven. Un aplauso para él. Ven por aquí. Ven por aquí, ven por aquí. Non te pares, ven por aquí. No, non paro, non, porque... Ponte pa aquí. Aquí. Bueno, ven silbando, eh. Hombre, Escoitaste, porque ven, é que ven silbando xa, está, non sabes. Vamos a intentar E repartir pa ir. cartiños mientras tanto. Quen fixo caramelos de paspallás? Begoña Vázquez. Como? Begoña Vázquez. Non será Begoña Mato. Begoña Mato Vázquez. Quen fixo caramelos de paspallás? A voltas co prato. 664-4834-9. Bueno, pois, así. Francisco de Santiago, chegou o momento de probar. A probar, bueno, Valle bueno, dando. primeiro a simple vista, bueno, os dous platos están formidables, vista ben, ben preparadinhos. Sí, sí, tal. pues veña, Vamos vai a empezar a probando probar, vamos a empezar a probar por aquí. Vamos a Empezar repartir probar cartos mientras tanto. por aquí, a ver como está este... Teresa de Rianxo, boa tarde. A ver como está esto. Boa tarde. Como estás? Estou moi nerviosa. Está nerviosa? Por mira, vai ser fácil, Teresa, e non vai doer. Quen fixo caramelos de paspallás? Hombre, que ni va a ser. Quen? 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 Begoña. Ah, 50 euros, 50 euros. No. Que susto me daches, un bico enorme. Chao, chao. É para vos tamén, amigos. Chao, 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 chao. Moito. Querido Tocayo, temoslle que dar paso aos compañeiros de Hora Galega, así que tesme que dicir, xa sei que está sufrindo, pero tesme que dicir quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe. Estaría empatado, pero como non hai prórroga... Non hai. Non hai prórroga. Vamos pues, aos bueno, penaltis directo. Pois veña, Claro. pa Julio, por favor. Xulio Mato, gañador do a voltas co prato do día de hoxe, que está en racha, cuarta victoria consecutiva. Queridísimo, moitas gracias por vir. Gracias por vir. Un placer. Vale, Begoña. Señoras e señores, nos marchamos, queden coa actualidade, queden agora na Galega con Hora Galega. Chao, ata mañá.